Para toparmos a Lola non hai que erguer a mirada ata un quinto, un sexto andar. Temos que baixar porque vostede vive a pé de chan, nunha casa rodeada de edificios. Pois iso tamén é verdad. Vostede, os seus 90 anos, nuns meses 91, non si, vive no que podemos considerar unha isla. Como me dicen. Edificios como estamos ando agora, compañeiro. Coches que van e veñen, persoas que van e veñen. 9 bares, o 10. Xa, eso sí que os temos contados, Fíxese como é a cousa que ata pasan magos pola porta. Porque se nós hoxe a reportaxe, en vez de amosarlles edificios, amosáramos, por exemplo, isto, ninguén nos querería que estamos no centro de Pontevedra. Que ten aquí? Unhas verzas para facer local de un inverno sabe que é riquísima do país. Tamén vexo que ten pimento, tomate... allí un pepino tiene pepino. Calabacín. Vostede é unha afortunada. Pois sí. É con salud que teño moita. A mí non me dé nada, eu marcho a tomar un vermú, llevo 30 años con mis cuñadas por parte de mi marido. Eu non voy a este que é mi amigo, si este sí. E con piscina Lola na propia parcela no centro da cidade. Sí, y Lola se mete, yo tengo miedo, ellas me ayudan y yo voy para dentro. O sea, fala case como Aida Nízar, porque dixo Lola, pero de vostede. Yo tamén hice campi toda mi vida, con mi marido. Recordos de marchas cicloturísticas, recordos de viaxes, os que non poden faltar, os patiños, os parruliños que sempre están como nun comedor calquera, pero vostede ten estes recordos aquí, tamén ao aire libre. Claro. Cando a xente pasa por aquí, ou son veciños de pisos, mírano con cara de envexa. Moito traballa, non para, ten isto precioso, quen tuvera isto. Isto non se fixo. Digo eu, cando eu vin, o que aquí había, eu sempre metíme sin encerrado, sin o pozo, había que un lavadero lá baixo. Pode lavar a roupa porque sei que ter lavadoiro. Sí, cando o mandil de traballar na huerta, non boto na lavadora con outra roupa, doulle aí, veña, con xabón, e doulle as mans. E estamos... E lavo as uñas, tamén. Bueno, que había? Que había? Había o porco. A ver se ainda está aí. No, ahora hai paquetes da piscina, todo. As cousas da Navidad, tú sabes o que tal poñen. Que me dá vergonza. Hai xente que di, vivir en pisos é vivir moi atrapados, é vivir pechados. Eu non me podo ir á casa dos meus fillos tamén de máis de 2 horas que pede carpixio, que me falta vida. Lola, xa ten aí a man estreitándome que siga moitos máis anos disfrutando. Eu sei que os vexa. Volveremos. Chao, Lola. Hasta luego. Okay, maybe I am